Señor conselleiro, pola mañá os deputados e deputadas do Partido Popular ofendíanse cando se relacionaba o seu partido coa corrupción. Eu doulles un consello, non maten o mensaxeiro cando o mensaxeiro di a verdade. O Partido Popular é un partido estructuralmente corrupto. E se queren que non se digan estas cousas, o máis eficaz que poden facer é cambiar e actuar contra a corrupción. O último caso da avalancha de casos de corrupción que afectan ao Partido Popular é a reforma da sede de Génova, pagada con diñeiro negro, pola que solicitan 1,2 millóns de euros de fianza. Despois, son moi estrictos coa tributación dos traballadores, dos emigrantes retornados, coa tributación dos de abaixo. Hai que ter moita, pero moita cara para despois facer estas cousas. Gürtel, a Púnica, a Pokémon, a Pikachu, Rato, Bles, a Bárcenas, Baltar... Pachi Lucas, etc. E con todo eso, eu non sei se estou inventando algo, Si queren solucionar isto e que eu non poida vir aquí a decirles estas verdades, cambien e actúen e deixen de ser un partido corrupto. Iso que teñen que facer. E agora, ao final, esperen e entenderán esta exposición de motivos, porque seguramente para vostedes a corrupción non ten nada que ver coa realidade das condicións materiais da xente. Para min, sí. Para min, a peor corrupción que practica o Partido Popular é utilizar as institucións para facer políticas que benefician a uns poucos. Esa é a peor corrupción que vostedes practican, porque traballan ao servicio duns poucos. As políticas que vostedes desenvolven nos últimos anos dan como resultado algo incontestable. Aquí, uns saen reforzados da crise e outros, a maioría, pagárona. Non é casualidade o que reflexa este gráfico. Este gráfico de evolución do peso dos salarios con respecto aos beneficios empresariais. Este pico é de cando vostedes chegaron. Os salarios eran o 48,1% do PIB. O 48,6, perdón. 48,6. Hoxe en día son o 44,4 e, como ven vostedes, a curva dos beneficios empresariais subiu por riba dos salarios. E isto non é casualidade, é o resultado das súas políticas que benefician aos poucos e perxudican a maioría. Aumenta a pobreza, aumenta a desigualdade, perden os traballadores, ganan as empresas. O peso, ademais, que representaban as rentas do traballo do ano 2014 ou 2015... baixou o seu peso relativo, a pesar de que os datos oficiais falan de 21.700 ocupados. E iso quere dicir que hai xente que encontra traballo, pero que ese traballo o fai nunhas condicións salariais moito peores. Non só se destruíron miles de empregos, non só forzaron vostedes a emigración a miles de mozos e mozas, senón que a provocaron a aparición masiva da figura do traballador pobre. O único grupo laboral que medrou con vostedes foi daqueles que ganan menos da mitade do salario mínimo interprofesional. E con todo isto, señor conselleiro, que opina vostede desta situación e da evolución dos datos dos salarios con respecto aos beneficios empresariais? Moitas gracias, señor Sánchez. Gracias.